fixeches que seres queridos nos deixasen. Fixeches que por primeira vez sentísemos morriñas sen saír da casa. Roubaches as apertas. Fixeches que os nenos visen como os seus pais tiñan medo por primeira vez. Roubaches os recreos do cole. As festas, as verbenas. Sabes o que che digo? Que por moito que o intentes, este nunca será o teu ano. Este será o ano dos que naceron. Dos que se enamoraron, dos que casaron. Dos que mercaron a súa casa ou estrearon o seu primeiro coche. Non vas poder con nós. Non vas poder con estas praias. Nin con estas carballeiras. Non nos vas roubar a nosa alegría, nin as nosas comidas. Non vas poder con nós. Non vas poder con nós. Porque poremos a máscara e luciremos ollos. Que en Galicia hai ollos bonitos de carallo. Claro que manteremos a distancia social. Sempre fomos un pouco toxos. As apertas darémolas co corazón. Non, non vas poder con nós. Nin co cariño das aboas e dos avós. Nin co noso malo será. Nin coas nosas vilas, nin coas nosas cidades. Así que, vaite e non volvas. Porque non vas poder evitar que o ano que ven, dende todo o mundo, a xente camiña ata Galicia. Porque esta terra leva séculos marcando camiño. Non vas poder con nós. Nin coa nosa terra. Nin coa nosa forma de vida. Nin poderás evitar, Que cada un a súa maneira Pero todos xuntos. gritemos: ¡Vivamos como galegos! ¡Vivamos como galegos! ¡Vivamos como galegos! Definitivamente, COVID. Que cherean. En canto ás medidas hixiénico-sanitarias, lembra que durante a actividade debes manter a distancia de seguridade e usar máscara hixiénica en todo momento. A saída da sala debe facerse de xeito escalonado, respectando o circuito establecido. Moitas grazas pola túa colaboración e por axudar a facer do FIC Bueu un evento seguro. Comezamos. Se me preguntan así que é o FIC Bueu, eu diría como que dúas imaxes. Por unha banda, a calidade e a dimensión que acadou o festival, a imaxe da xente. A xente que dende a primeira edición pois se achou ao festival, persoas que coñecías da vila pero que nunca se chegaban a un acto cultural, que de repente as miraban no teu festival de cine, mirando películas de cine de autor, subtituladas. Entonces, a día de hoxe, que o festival aínda sigue pois expandéndose, sempre temos un ollo posto en cuidado, manteñamos a nosa esencia e cuidemos a nosa xente.
Eu diría que o Figueu, a pesar do seu, digamos, crecemento, da súa profesionalización, sigue tendo un carácter, a hora da súa produción, un carácter bastante familiar. O principal agradecemento sería a Lore, a miña muller, e a Cris, a súa irmán, porque, digamos, somos os tres que estábamos na primeira edición, e pasaron 14 anos, aínda que agora sí que hai un equipo profesional detrás, pois elas siguen estando aí en todo momento. Facemos un festival por enriba das nosas posibilidades económicas, gracias a que non só hai un apoio, digamos, familiar, senón, sobre todo, hai un gran apoio de grupo de amigos que están por detrás do festival e nos axudan a que se poida levar a cabo. Algúns deles incluso deron un paso máis e se incorporaron ao equipo profesional do festival, como Pablo, Carmen ou Manolito, que levan máis de 10 ou 11 anos no festival, ou posteriormente tamén David ou Severiano, que leva 8 anos participando na programación de películas. E o mesmo pasa co voluntariado, e sen el, pois o festival non podería chegar ata onde chega. Unha das nosas principais preocupacións, alá polo ano 2016 ou 2017, era que o festival estaba comezando a medrar moito. Creíamos que era moi importante que comenzásemos a traballar, digamos, en establecer un equipo estable e que estivese contratado pola asociación durante todo o ano para que en ningún momento correse perigo o que o festival. Pois precisamente este ano, pois digamos que se pode calificar como obxectivo cumplido, porque, bueno, teño unha lesión importante que me tivo fora do festival do mes de suño, pois o equipo de María Nerea e co apoio de María Rey, que digamos que a gran voluntaria do festival, sacaron todo adiante, quedou demostrado de que foi unha boa aposta e que o Figueu pois ten asegurado o seu futuro. Entre a fructífera evolución destes anos este pequeno pause que supuso a evolución da pandemia, penso que estamos no punto, tamén co equipo que traballamos todo o ano moi consolidado, estamos no punto de que temos que dar algún cambio no festival, e a partir de outubro pois creo que vai a ser o obxectivo número 1, que esta edición pode ser un pouco máis amable, se cabe, que o ano pasado, e podamos ter un poquinho máis de, sempre respetando, digamos, a distancia e as medidas de seguridade e higiene, pero un poquinho máis de calor, digamos, e nada, e coa ilusión de que se esa última, e para o ano que ven podamos volver a ver as sonrisas nos espazos do festival. Vou é a luz do candil que nos alumea cada comezo de tempada.
Viaje con nosotros si quiere gozar. Viaje con nosotros a mi lugar y disfrute de todo al pasar y disfrute de las hermosas historias que les vamos a contar. Viaje con nosotros y podrá encontrar. Buenas tardes. Gracias. Gracias. Muchísimas gracias. Moi amables. Pensaba que non chegaba. É que veño dunha viaxe que foi unha epopeya, unha odisea. Con dicirlles que eu viña para o festival a semana pasada e collín o cerqueiro en Cangas. Non lembro moito máis. Lembro que coñecín un rapaz que se decía que chamaba Severiano, que igual o coñecen, Severiano Casal de Rei. Me dicía, proba este licor café que está moi bo. Pouco máis lembro un rapaz que se chamaba Manuel, que mirei agora que estaba coxo. A semana pasada estaba ben, que non lles minta. A semana pasada estaba ben, o que pasa que agora non, xa lles digo, non lembro. Pero bueno, o importante é que cheguei, xa estou aquí, estamos perfectos de hora, estamos puntuales, sobre o retardo previsto. Así que nada, imos comezar xa esta gala, non? Benvidos e benvidas a todos, a todas, os asistentes, as institucións, os señores e señoras, os señores, as señoras, os viaxeiros, as viaxeiras e os viaxeires tamén. Non sei se me lío xa con todo este idioma inclusivo, pero ben, prego que me disculpen se les digo que estou un pouco descolocado. O máis importante é que teño que agradecerlles que estean hoxe aquí connosco, que elixiran esta compañía para facer a súa viaxe, a compañía FICBUEU, que lles vai acompañar ata o seu destino, que non é ni máis ni menos que esta gala de clausura deste 14º Festival Internacional de Cortametraxes de Bueu. Moitas grazas por estar aquí, como dicía. Agardemos que esta sexa unha viaxe tranquila, sen turbulencias. Eu farei todo o posible para que iso aconteza. Serei o seu azafato esta tarde, ou azafata, se prefiren, incluso o azafate, ou poden chamarme como queiran. Prefiro que me chamen polo meu nome, César Aldea. Moitas grazas por ese aplauso tan merecido. Ben. Grazas. Non gasten que van ter que aplaudir máis ao longo da tarde, por menos eso espero. Como lles dicía, vai ser unha viaxe tranquila, sen turbulencias. As saídas de emerxencia están situadas ao fondo da sala, tamén aquí á dereita, miña dereita, a súa esquerda. Para os disléxicos está aí a porta, esta. Non hai pérdida. Como lles dicía, nada, agardo que non haxa turbulencias, que sexa todo moi tranquilo. Agardamos ter unha tarde do máis afable, divertida, entretida, agradable, que sexa posible ou posible mesmamente. Así que nada, imos a comezar. Xa estamos todos ben quentes, ben quentiños, temos os motores accesos. Imos a arrincar. Por favor, apaguen os seus teléfonos móviles. Se algún non o apaga, falarei con el a saída. Tamén abrochen o cinturón de seguridade. Se algún non o ten xa bastante abrochado de todos estes meses atrás, pode aproveitar agora. Manteñan os asentos en posición vertical. E nada máis, arrancamos. Moitas grazas por estar connosco. Imos aló. Venga, aí vai. Gracias. Sí. Por si acaso, con iso xa me quedo. Grazas. Moitas grazas. Ben, imos a comenzar xa co que vai ser a dinámica desta gala de entrega de premios. Este ano temos unha gala con algunhas novidades por mor da pandemia e, bueno, de outras vicisitudes. Por primeira vez imos celebrala nun domingo para dar cabida a aínda máis actividades no último fin de semana deste festival, que continúa crecendo edición tras edición. Comezamos antes, unha hora máis temprana, ás 19 horas, máis ou menos. Agardamos tamén que a súa duración sexa máis breve. Imos facer todo o posible para que sexa o máis ameno posible. Intentaremos que sexa o máis breve, primeiro para forrar un pouquiño de luz, porque aquí hai moito lucerío, xa saben como está o tema, e hai que cortar un pouco. Tamén porque despois ás 9:30 da noite hai unha proxección dunha longa metraxe, que é a película, o film Sole, de Carlos Ironi. Por outra banda, comentar tamén que por segundo ano non imos contar tristemente aquí coa habitual presencia de moitas e moitos cineastas de fora de España, debido sobre todo a este tema da pandemia, porque preferimos, como a situación ainda non está moi estable, preferimos
preferimos agardar un ano máis para poder convidalos e que poidan voar con total liberdade. De feito, estas maletas que ven aquí podrían ser as de moitos deles que non puderon viaxar este ano por mor desta situación que todos lamentamos, pero ben, agardamos que oxalá pronto podan estar de volta con todos nós, estas persoas que durante todos estes anos nos teñen visitado de todas as partes do mundo. Nos agardamos los impacientes. Pero todos os eitos, como xa aconteceu o ano pasado, moitas e moitos destes cineastas internacionais quixeron mandar para estar presentes nesta gala uns vídeos de agradecemento que veremos na pantalla que temos aquí detrás, que non está. Compañeiros, por favor, podedes baixar a pantalla? Moitas grazas. Aí está Pablo. Pablo, o noso director técnico, un aplauso para él. Aí está. Grazas. Ben, igual vou un pouco rápido porque xa lles digo que estou un pouco acelerado, pero tentarei calmarme. É para darlle ritmo a todo isto. Na gala vanse entregar 17 premios. Unha persoa do festival, representante da asociación, entregará 10 dos 11 premios técnicos, que serán os primeiros que desvelaremos. E logo, tanto membros do xurado como institucións entregarán os principais premios da noite. Na recta final da gala, incluirase a proxección de 2 curtas, as gañadoras do premio do público e a ánfora de ouro. Para ir comenzando xa, para dar paso ao primeiro bloque de premios técnicos, gustaríame chamar ao escenario a representante da asociación FICBUEU, organizadora do festival, a súa xefa de producción. Por favor, un forte aplauso con todos nós para María Ruiz Falcó. Moitas grazas a todas e a todos por vir. Quero aproveitar este momento para... xa o fixe mando no vídeo, pero quero aproveitar este momento para agradecer a todo o equipo que fixe posible que este ano, un festival que se presentaba tan difícil debido por unha banda á lesión do director e por outra banda a que despois da edición pasada, que foi especial, volvíamos a intentar retomar moitas das actividades e se presentaba moi axetreada. Entón, quero darlle as gracias a todo o equipo que fixe posible que, ao final, a pesar das turbulencias, como dicía César, puidésemos ter un festival que creo que saiu todo ben e que a xente disfrutou. Tamén quero agradecervos a vos que estades aquí e que levades acompañándonos estes 9 días de programación e que sen vos todo o traballo que facemos non tería ningún sentido. Graciñas. E agora sí vou a dar paso a ler os premios técnicos que outorgaron os 3 membros do xurado deste ano, que foron por unha banda Carolina Astudillo, que a coñeceredes despois, unha cineasta chilena, Carlos Reviriego, o programador e o director da Filmoteca, e Carlos Ironi, un director italiano do que poderes disfrutar da súa película, a súa primeira película Sole, a continuación desta gala. En primeiro lugar, o premio a mellor maquillaxe peiteado é para Holiday from Morning. En segundo lugar, o premio a mellor vestiario e tamén para Holiday from Morning. O premio a mellor música é para Dustin. O premio ao mellor son é para Servi.
premio a mellor montaxe é para Still Processing. O premio a mellor dirección artística é para Vela. Ben, neste caso, como antes lles comentei, a premiada enviou un vídeo para que podamos velo e agradecernos a otorgar este premio. Imos a velo. Hello, I'm Silvia Petraki. I am the director of Bella. I'm very pleased that Bella has won the award of Best Art Directing. I haven't told my crew yet about this award, the art department crew. I'm sure they're going to be thrilled about it. So thank you very much, and I don't know, keep safe. O premio a mellor fotografía é para Pom Bunservica por Lemongrass Girl. E de novo contamos cun vídeo que pasamos a ver agora mesmo. Thank you very, very much for the Best Cinematography Award for Lemongrass Girl. It's actually the first award that Lemongrass Girl has received, and it's very, very special to us because it really captures the very special way in which we work together to make this film happen. This film is a hybrid film, and both the documentary and the fictional side was filmed with just a really small team and one camera. And it's very special to actually receive this award with the very limited budget that we had to make this film happen. So I'm very glad that the image is able to reach and touch you, and it means a lot to us. Thank you very much. E o premio a mellor actor é para Graham Short de Ned and Me. E como xa poden adiviñar, contamos cun vídeo de Graham que moi amablemente nos enviou. Pasamos a velo. Hello to everybody at the Boya Film Festival. Thank you very much for this award. I'm absolutely thrilled and I'm flattered. Isto todo. O premio a mellor actriz é para as 3 actrices de Sestre, vou ver se sou capaz de dicir ben os nomes. Mia Svinak, Sara Al-Saleh, Mina Milovanovic. Que mala xogada e que fea que che poñan estes nomes e máis que che os ponen na pantalla para que todo o mundo os lea ao mesmo tempo. Ben, como poden imaginar, temos un vídeo, así que pasamos a ver a continuación. Muchas gracias! Thank you for the award, we appreciate it. Much love! Thank you! Bye! Thank you. Bye! E por último, o premio ao mellor actor é para Christoph Lauenstein por People in Motion.
cun vídeo de Christoph que pasamos a ver xa. Wow, I heard that our film People in Motion won a prize for best script, so this is great. It makes me happy and proud, and I want to say thank you to the jury. So have fun at the festival. Hope to see you soon. Greetings from Germany to Spain. Bye bye. Ben, pois con isto rematamos a entrega dos premios técnicos. Damos as gracias a María. Gracias por axudarnos. Un aplauso para ela. Ben, o que antes non lle dicen é que evidentemente tentamos de cumplir con todas as normas anti-Covid posibles, tanto na sala como en riba do escenario. Eu vou tentar manter a distancia de seguridade en todo momento. Non vai a ser fácil porque van a subir máis persoas, pero faremos todo o posible. Moitas grazas pola súa comprensión. Agora, para facer a entrega do premio CREA a mellor dirección e o premio a mellor curta experimental, é un placer para min convidar a subir ao escenario ao representante da Asociación Galega de Profesionais da Dirección e Realización, isto é CREA, que é ademais integrante este ano do xurado da sección experimental. Por favor, un forte aplauso para Fon Cortizo. Sí. Te iba a dar un abrazo, lo tuyo ya te lo daré después. Hola, ¿qué tal? Non vas a dicir nada. Bueno, vou a dicir que moitísimas grazas a todas e cada unha das persoas que fai este festival, que é unha pasada, sodes moi grandes, así que nada, parabéns por facelo contra vento e marea e nada, a seguir aí, resistindo. Vou a dar o premio CREA a mellor dirección, que vai para... Uy, qué pequeño. Mellor dirección, Morad Mostafa por What We Don't Know About Mariam. E imos pasar agora a outorgar o premio a mellor curtametraxe experimental. Pois o xurado do premio a mellor curtametraxe experimental que formei xunto a Belén Montero e Brais Romero decidiu otorgar o premio al motociclista No le cabe la felicidad en el traje de Gabriel Herrera. Neste caso contamos con un vídeo de agradecemento que vemos agora mesmo. Hola, mi nombre es Gabriel Herrera, soy el director del cortometraje Al motociclista no le cabe la felicidad en el traje. Desde ayer que recibimos esta noticia de este reconocimiento de parte del festival, estamos tremendamente felices, saltando de emoción aquí en nuestro pequeño departamento en la Ciudad de México. Hicimos esta película con muchísimo cariño, fue un gozo y una tremenda diversión hacerla, y es un gozo saber que está siendo bien recibida. Muchísimas gracias, Ficbueu, muchas gracias, hasta luego. Ben, sí, tranquilo. É que acelereme un pouco, ademais fon como compañeiro, pois aceleramos un pouco os dous. Teño que dicir que o nome do xurado internacional de cortametraxes experimentais está formado polo propio Fon Cortizo, que é director, cineasta, guionista tamén, por a artista multidisciplinar Belén Montero e o programador e comunicador Brais Romero. Moitas grazas, Fon, agora sí, fixéchelo moi ben. Unha birra extra para ti despois. Veña, graciñas. Moitas grazas a Fon.
Imos continuar. Damos paso agora aos premios das seccións Galicia e España. E para a súa entrega contaremos no escenario coa axuda do xurado nacional para tentar de estrear a nosa pequena sala de espera, xa que, como dicía antes, imos a ser bastantes persoas no escenario, así que intentaremos manternos un pouco alonxados. O xurado nacional, como dicía, está formado polo director de cinema David González, a guionista galega Araceli Gonda e a actriz tamén galega Cris Iglesias. Por favor, un forte aplauso para eles. Vayan subindo. Penso que alguén de vos ten que dar un pequeno speech, se quere facer unha introducción. Hai que falar, bueno, claro. Nada, moitísimas grazas ao festival de parte das tres, de Araceli e de David, pola miña parte. Grazas por contar con nós para formar parte desta edición. Grazas tamén por seguir loitando por festivais como este, festivais de referencia, e sobre todo tamén por facer que a cultura chegue a vilas como Bueu, non? Isto creo que, bueno, que é moi importante que as institucións tamén apoien isto para crear público e que o público poida, bueno, ter cultura de calidade na súa casa. Nada, moitísimas grazas por todo, especialmente pois a toda a equipa polo cariño, pola profesionalidade e por un trato excelente de parte dos tres. Grazas. Ben, o xurado está aquí non só para darnos unhas palabras de facer cosas como estas, moitas grazas, senón para compartir con nos unha pequena justificación das decisións que tomaron nas curtas que vamos a dar agora por premiadas. Pero para facer entrega, primeiro, temos que ir á entrega do premio a mellor cortometraxe española. Para iso chamo ao escenario ao Concelleiro de Cultura do Concello de Bueu, por favor, Xosé Leal, un forte aplauso para él. Mal isto de darlle sobres a políticos, Non hai fotos. Bueno, se tes algunha cousiña que dicir tamén, como o político que eres, podes dicir algunha cousa. Si, é iso o único que hai, este o nome do premiado. Pero xa che digo que... Pois mira, hai un pequeno problema, efectivamente. É un pequeno fallo, non hai título, así que será mellor. Non é que quedará deserto o premio, Sí. Pero se che digo, se queres facer un pequeno speech, como político que eres, aí tes o micro. Si xa mo di por dúas veces, creo que vamos ter que falar. Os actores e as actrices tamén vos gusta falar, efectivamente. E eu, como teño unha vena teatral ou teatreira, pois vamos falar tamén. Boa tarde a todas e a todos. Efectivamente, este ano temos unha gala máis de tarde, temos unha gala de domingo, e esa novidade este ano no FIC Bueu, así como ter máis actividades fora do recinto que eu creo que enriquecen o festival. O de dar agradecementos eu creo que quedaron suficientemente dados. Todos sabemos do traballo e do esforzo que presupón pois para a organización. Eu tamén quero pedir un aplauso para o persoal do Concello, que tamén é parte importante en este festival, que traballan durante moitas horas, así que ese aplauso. Agora este home xa me pon o papel aquí, xa debeu pensar que xa falo demasiado. Non, home. Ben, vamos a entregar o premio, e o premio a mellor curta española é para Correspondencia. E agora o membro do xurado explicarános un pouquiño como foi esta toma de decisión.
por la potente conexión emocional que establece en una introspección compartida donde se combinan lo real y lo poético, mientras profundiza sobre cómo el peso familiar y de la realidad más próxima condicionan la construcción personal. Por eso hemos decidido que Correspondencia ganará el premio de esta sección. Muy bien. Muchas gracias. Temos tamén un vídeo de agradecimiento que pasamos a ver agora mesmo. Hola, soy Carla Simón y hago este vídeo de parte de Dominga Sotomayor y mía para agradecer muchísimo a FICBUEU, al festival, por proyectar nuestro trabajo y al jurado por este premio que nos acaba de llegar y que es muy buena noticia. Correspondencia es un proyecto muy pequeñito que hicimos Dominga y yo, así como que en un principio solo lo íbamos a ver nosotras y era para nosotras, entre nosotras, y de repente pues ha salido a la luz y nos alegra mucho que haya tanta gente que lo pueda ver. Espero que el festival haya ido muy bien y lo hayáis disfrutado, y os mando un abrazo y que vaya muy bien la gala. Moitas grazas a Xosé Leal, que se afuxe. Teño algo que dicir ademais deste premio da mellor curtametraxe española, é que este ano está dotado con un premio dunha empresa que se chama WebLab, que encárgase de alquiler de equipos de grabación para rodaxes. Carla é moi afortunada porque a súa próxima rodaxe vai contar con un descuento de 2.000 euros no alquiler deste tipo de material. Así que, por favor, un aplauso tamén para a empresa WebLab, que non está de máis a apoiar aos cineastas. E agora que xa me recompuxen un pouco, moitas grazas. Imos pasar agora á entrega do premio a mellor curtametraxe galega. Para iso teño que chamar ao escenario ao representante da empresa de telecomunicacións R, patrocinadora deste galardón. Por favor, un forte aplauso para Borja González Vázquez. Eu sinto non facer moito caso a César co tema dos móviles, pero é que o necesito porque teño aquí a chuleta. Nada, daros as gracias por vir a todos. Estamos encantados de patrocinar un ano máis o FICBUEU. Un certame referente e imprescindible audiovisual en Galicia e fora da nosa terra, vale? Para min, como representante de R, é unha honra entregar este premio a mellor curtametraxe realizada en Galicia ou por directoras ou directores galegos. O premio é para Homeless Home por Alberto Vázquez. Neste caso, de novo, contamos cun vídeo de agradecemento. Hola, que tal? Son Alberto Vázquez, director da curta Homeless Home. Simplemente quería agradecer este premio a mellor curta galega, que nos fai moita ilusión a min e a todo o equipo, os artistas, os produtores e todo. Unha pena non poder estar ali. Espero vernos outro ano e nada, moitas gracias ao festival, ao xurado, unha aperta a todos, moi contento de celebración hoxe. Bueno, hasta logo. E tamén temos esa justificación da decisión. Por introducirnos nun universo creativo propio e recoñecible, cunha proposta estética rotunda e un guión sólido, cheo de personaxes arriscados e de humor salvaxe que convidan á reflexión. Moitas grazas. Ben, pois agora sí que rematamos. Moitas grazas ao xurado, pode abandonar o escenario. Moitas grazas, Borja.
Apago o móvil agora sí. Moi ben. E imos xa coa entrega dos 3 últimos premios desta noite. O premio do público, a ánfora de prata e a ánfora de ouro. E para a entrega do máis especial, aquel que elixen vostedes mesmos, os espectadores, que son a auténtica alma deste festival, ao igual que o ano pasado, a organización decidiu que o premio do público o outorgase unha espectadora do festival, en representación de todo o público do FIC Bueu. Esa espectadora é nin máis nin menos que Olaya González. Por favor, un forte aplauso para Olaya. Non sei onde anda. Aí está. Hola, Olaya. Non sei se nos queres contar alguna cousiña. Ti tamén podes, ainda que non seas política, actriz ou que sexa, podes decir o que Xa queiras. que me dan a oportunidade. Home. Quería agradecer como, bueno, parte do público do FIC, agradecerlle ao FIC, as persoas, as entidades que forman parte de todas estas 10 días tolos que nos ten o pobo de aquí para lá, afinando horarios para poder vir os máis actos posibles, pois que nos abran esta ventana o mundo donde dende Bueu podemos ver o que pasa máis alá, tanto cerquita como moi lonxe. Así que nada, moitas gracias, sobre todo porque eu este ano puiden formar parte deses faladoiros, ou rematar os visionados das curtas da semana. Bueno, invítovos a todos a que formedes partes deles para o ano que ven, porque 4 ollos ven mellor que 2, e nestes faladoiros escoitas outros camiños despois dos visionados das curtas. Non solamente do noso público, sino tamén, bueno, pois o punto de vista personal e profesional pois de María e de Manuel. Así que nada, moitas gracias por facerme parte tamén del FIC e, bueno, pois o premio do público, vamos a por el. Vamos. É Hysterical Girl de Kate Novak. Moitas grazas, disculpa, Olaya, é que estaba un pouco perdido outra vez. Grazas. Estaba un pouco perdido porque este é o premio do público e non temos vídeo de agradecemento, porque como poden imaginar, o premio do público decidiuse onte pola noite, polo tanto non pudemos avisar as persoas que resultaron agraciadas con el. Así que agora mesmo o único que podemos facer é ver a proxección desta curtametraxe, agardo que disfruten dela, deixolles un intres agora con a proxección de Hysterical Girl, volvemos de contado para seguir entregando os 2 últimos premios da noite e para algunha cousiña máis. De acordo? Moitas grazas.
Ben, aquí estamos de novo. Xa estamos de volta. E pasamos agora a entrega dos dous últimos premios da noite, as ánforas de prata e ouro. E ao facelo contaremos no escenario cos entregadores, máis cun representante do xurado, que nos explicará as razóns da elección dos premiados. Por iso gustaríame chamar ao escenario a integrante do xurado internacional, unha cineasta que xa ten estado presente na programación do FIPUEU, parece estranxeiro eu, no ano 2019. Con todos vos, con todos nós, Carolina Astudillo, un aplauso, por favor. Hola, buenas noches. Bueno, primero que todo quería darle las gracias a nombre del jurado al festival por habernos invitado a ver estas películas que, bueno, fueron realmente maravillosas y fue muy difícil elegir las ganadoras. También quiero darle las gracias de manera personal al equipo del festival por todo el cariño, por todo el profesionalismo y por mimar tanto a los invitados y a las invitadas. La verdad que es la segunda vez que vengo, la primera vez vine a ver las películas y quedé enamorada de WEU y de su gente. Y también algo muy bonito para mí es ver cómo la comunidad forma parte de este festival y en realidad se convierte como en una gran fiesta. Bueno, nada, muchas gracias. Gracias, Carolina. Podes sentarte na salita de espera, sí. Para algo a temos, que así damos uso a trezo tamén, sabes? Grazas. E agora, para facer entrega precisamente da ánfora de prata, prego que suba ao escenario como a entidade patrocinadora do evento, a presidenta da Diputación de Pontevedra. Por favor, un forte aplauso para Carmela Silva. Boa noite a todas e a todos. Eu quero parabenizar a toda a equipa do FIPUEU pola súa valentía no 20 e a súa valentía no 21 por seguir a traballar para que este maravilloso festival como o FIPUEU siga cara adiante. Tamén quero dar as gracias a todas as persoas, mulleres e homes, que traballan no cinema por permitirnos pensar, soñar, reflexionar, ser críticas e críticos e por contarnos tantas historias. E para mí un orgullo que este aquí, neste escenario, Carolina Astudillo. Precisamos moitas mulleres que conten historias, porque as mulleres somos a metade do mundo e temos moito que contar e certamente non somos histéricas, somos libres. E isto está escrito para xente de 30 anos. Eu teño 60 e isto non hai que valorar. Fun previsor e xa che puxen aquí un poquinho máis grande. Que riqueña, César, que riqueña. Ui, espera. Non só puxo grande, sino que me o sopla para que todos escoitades. Mira o premio, pois ben. A min isto me gusta contalo ben. Ánfora de prata e para Huntsville Station. Moitas grazas a Carmela. Creo que temos unha justificación do xurado a este premio. Las gafas igual porque la letra es muy pequeñita.
el carácter observacional de la película, tan sobrio como hipnótico, se alía con la filmación del tiempo, el espacio y el silencio para revelar los pliegues de una realidad que se negocia en el limbo de la prisión y de la libertad. Una mirada que se manifiesta en los detalles, en la capacidad de poner sobre la pantalla emociones complejas de individuos transitando por una situación determinante en sus vidas. Muy bien. Hoy contamos tamén cun vídeo de agradecemento que pasamos a ver. Hi, I'm Jamie Meltzer, and I'm one of the directors of Huntsville Station. And hi, I'm Chris Philippa, and I'm the other director of Huntsville Station. We first just want to thank the festival and jury for the Silver Amphora Award. We're really honored to receive it, and we really want to thank the selection committee for putting together such an excellent program this year, and putting our film, alongside so many other great films. Yeah, this film is a film that we made before the pandemic, pre-pandemic, and then we've been rolling it out during the pandemic and noticing that it's had a kind of resonance and meaning that we didn't intend, but that we find to be really beautiful in the sense that the film really asks the viewer to kind of sit in a uncomfortable space and to empathize with people who are going through an experience that the viewer has never experienced. So the purpose of the film is to kind of create that connection, to create that sense of empathy, and to create a sense of discomfort, I think, also, that we're all going through and that we've all been going through with this pandemic in ways big and small. So we're really excited that the film has kind of taken on these additional meanings, and we're really excited that it's had such a wonderful festival life, and super excited for this recognition and award, which we hope will get the film out there for even more people. Thank you so much. Ben, moitas grazas aos directores da curta polo seu vídeo. E agora pasamos á entrega do último premio da noite e a súa proxección posterior. Para a entrega da Ánfora de Ouro, quero chamar ao escenario ao Concelleiro de Facenda e vicealcalde do Concello de Bueu, entidade patrocinadora do evento. Por favor, un forte aplauso para Julio Villanueva. Boas noites a todos e a todas. Este ano por fin deron ben o meu nome, porque sabedes que Félix pois está de vacacións e tocoume estar en representación del, porque sabedes que Félix é moi remero, en este momento pois está en Bilbao acompañando a Traíña de Bueu, que non fixo moi bo papel, pero bueno, estamos orgullosos dela tamén. Bueno, o FIC Bueu tamén é importante, pero o deporte é Bueu tamén, non? Entón, teño que transfocarme la Silva, Sí, é unha letra pequena, pero por si acaso xa puxen aquí. Vale. Pois vamos a entregar a Ánfora de Ouro do FIC Bueu a película Stephanie. Por favor. Bueno, aquí la justificación de esta decisión, que como les dije anteriormente fue bastante discutida y difícil por el buen nivel de todas las películas. Dice, un cortometraje maravillosamente construido que explora con elegancia e inteligencia la ambigüedad y la complejidad. Perdón, que se me empañan las gafas. La ambigüedad y la complejidad que rodea la determinación del ser humano para conseguir las metas que persigue.
E de novo contamos cun vídeo de agradecemento, así que pasamos a verlo agora mesmo. Axi. Hello, dear audience of the Figbu Film Festival. Thank you so much for giving me this amazing award. The story of Stephanie is very small and subtle, so it's extra special to know that it found a way to your heart. I'm so sorry that I couldn't attend the festival, but the reason is that I'm at the moment writing on my first feature film, and we have a very important deadline ahead on Tuesday, so at the moment I really need to focus all my energy and input on that. But at the same time, to have this award at this moment, that makes it extra special, but it's a great motivation to make this movie even better than Stephanie. Also, I think you guys deserve already a little scoop on the movie, and it is that in fact, it's not going to be a movie in gymnastics, but in the world of tennis, and we're going to follow the journey of a young female tennis player this time. Okay, so thank you so much once again. I wish you guys an amazing night with amazing short films, lots of good encounters and special emotions, and hopefully we're gonna see each other in the near future. Ben, moitas grazas polos seus aplausos, pola súa comprensión ante os pequenos erros que temos tido este ano. Xa saben que foi un ano difícil, tivemos numerosas dificultades, pero non é excusa. Xa estamos rematando a gala, pero ainda non acabou. Agora imos ver a proxección desta película, a gañadora da Ánfora de Ouro deste ano, esta 14ª edición do FICBUEU. Despois da súa proxección xa voltaremos para despedirnos. Así que nada, disfruten de Stephanie.
Ben, señoras e señores, chegamos ao noso destino, ao final da gala. Xa poden acender os seus teléfonos móviles, sabes algún por aí? Ben, moitas grazas por a súa comprensión, desculpen os pequenos erros que poido haber. Ao final sí que houve turbulencias que íamos facer. Pouco foi porque esta era a miña 13ª gala en riba deste escenario. Vou de amarelo, unha cor que nos encanta aos artistas en riba das tablas. E, ademais, o noso director partou unha perna fai pouco, o sea que non foi tan mal como podía ter ido. Nada, de novo, moitas grazas pola súa comprensión. Agora a saída teñen o fotocall para facerse unhas fotos se o desexan. Vayan salindo por esta porta que está aquí ao fondo, sigan as indicacións para manter a distancia de seguridade. Nada máis, moitísimas grazas de novo por ternos elixido esta tarde. Espero que fose polo menos agradable, que fose divertido e que pasaran un bo rato. Moitísimas grazas de novo. Agardamos veros o ano que ven e que xa nos podamos apertar todos un pouco máis e non ter tantas medidas de seguridade que nos manteñan apartados. Unha forte aperta para todos e moitas grazas pola súa comprensión. Grazas. Moitas grazas.